Camarón faleceu hai 26 anos e o director de cine Alexis Morante levaba xa casi unha década traballando nun documental sobre a súa figura con imaxes inéditas que conservaba a familia do cantador. Estreuse no pasado Festival de Málaga e agora chega aos cinemas comerciais. Tan fuerte, yo sentí algo como que ha llegado el Mesías. Dios en la tierra, nuestro ídolo, el espejo donde nos mirábamos. El flamenco pasa a rebosar esta. Viejos, jóvenes, payos y tal. El efecto Camarón es imparable. Pues un Camarón inédito, como sea este documental. Muy buenas, Moncho. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Estaba ahora recordando, teño moitas ganas de ver este documental por dúas razóns. Por aquello que ti me recordabas hai uns días de aquella película La leyenda del tiempo, de Isaac y la Cuesta, aquel documental. Por algo que me recordabas tamén de Óscar Jainada en aquella película de ficción que fixo de Camarón, que bueno, salvamos un papel difícil e complicado. E agora este documental sí que promete material interesante e material moi... moi apetecible polo que indicabades no vídeo, non? Un encontro casual co fillo de Camarón permite ao director descubrir que no sótano da súa casa, un sótano de 50-60 metros cuadrados, pois aparecen aí centos e centos de cintas de vídeo, 5.000 fotografías, un montón de material inédito que nunca vira luz, e que a veces estaba en unhas condicións, digamos que non óptimas, porque non tiveron ningún tipo de axuda. Era unha cuestión familiar. Parece increíble que unha figura da dimensión de Camarón, non? Teña o seu arquivo. Que todavía dunha persona así aparezca nun arquivo familiar, por casualidade, todo este tipo de material. É unha historia moi bonita. Parece ser que a viúva de Camarón todavía todas as noites ten unha fotografía ali na mesía de noite de cando se casaron, e todas as noites dá un bico a esta fotografía, non? Eu creo que o máis interesante ver un pouco a parte humana, ver a testemunha con un montón de grabacións inéditas que ata agora prácticamente non circulaban, porque estaban feitas ou ben pola propia familia ou ben porque era un material que en aquel época non había nin redes sociais nin Youtube, non pasaban do círculo máis próximo. E ademais creo que tamén é moi importante estos traballos porque desminten tópicos. Ti me comentabas aquela guerra que había Paco de Lucía Camarón, non? Bueno, pois parece ser que aquí incluso o fillo de Paco de Lucía colaborou con este material inédito. Sí, que agora aparece. Sí, porque temos dereitos tamén de parte da, claro, da porque música. Hai un problema moi grande, están cruzados os dereitos, entón tivo que autorizar a utilización de determinadas músicas e determinados fragmentos musicais para ilustrar este traballo. A máis, bueno, como está feito por un home que xa traballou con outro artista, porque o director fixo, que pudo ser, hai un par de meses, máis ou menos, que se estreou ese documental sobre Alejandro Sanz, non? Xa fixera outro tamén de Bumburi, está especializado no documento. Está moi centrado en repescar aspectos inéditos, non demasiado trillados, de figuras aparentemente moi mediáticas do mundo da música, a máis moi distintas, non? Enrique Bumburi, un star system como Alejandro Sanz, e agora a recuperación 20 tantos anos despois da figura deste home que foi un revolucionario, un renovador, e que permitiu que o flamenco saíra un pouquiño do gueto, entrara nas listas pop. É un home que costoulle ademais sair adiante dentro dos círculos, digamos, máis ortodoxos do mundo do flamenco. Entón creo que pode ser un traballo moi interesante, que reúne música e que reúne cine, e que eu teño moitas ganas de ver, e teño xa moitas ganas de que a ver se hai un o espacio pequeno nos cines de Galicia para poder velo. Camarón xa decía, igual a llenar el tiempo, igual non se entende, pero xa se entenderá. Sí, é que a música de Camarón pasa un pouco, eso foi un adiantado o seu tempo. Os puristas estaban absolutamente desconcertados cando apareceron aqueles primeiros discos, e hoxe en día moitos artistas que conseguiron evolucionar dentro da liña do flamenco, pois evidentemente recoñecen esa maestría, recoñecen esa parte didáctica que incorporaron as súas músicas, escoitando, crecendo e alimentándose con todo aquilo que renovou Camarón no mundo do flamenco. Pois un documental que recupera, como dicimos, imaxes inéditas, que conta co beneplácito da familia, que deixa, bueno, Camarón, pois unha figura que é unha figura inmensa. E ademais moi bonita a propia colaboración da familia, porque estes documentales non teñen así autorización. Entón, eu creo que tamén hai unha parte no documental que esa emotividade, esa relación familiar, que moitas veces nestos traballos sobre determinados artistas se quedan únicamente no apartado e no ámbito profesional. Faleceu xoven, o que nos queda.
escoitar a súa música. Sí, afortunadamente son as plataformas musicais, pois temos aí, home, non toda a súa discografía, pero sí, podemos facernos unha idea bastante aproximada e logo imos ver o documental. Pois moitísimas grazas, Moncho. A ti, como de costumbre. Imos aos cines agora xa de seguido, pero...